Se cadra si acendo o ese mellor. Imos empezar logo coa seguinte comunicación, que creo que é unha das que máis expectativas pode presentar, porque realmente é das máis novas, non? Das formas de nomear que non son animais, nin son astros, nin son entes que poidamos recoñecer, senón que son os nomes da inteligencia artificial. Creo que podemos congratularnos de que o galego estea presente nas investigacións de inteligencia artificial personificadas polo proxecto NOS, que no que participan pois os membros do equipo que nos van falar hoxe sobre os aspectos específicos da onomástica. Son 4 persoas as que elaboraron esta comunicación, que lamentamos que solamente teñamos tan pouco tempo para decir, pero o tempo é o que despois poderase ler a comunicación máis completa. Nese equipo forman parte Noelia García Díaz, que é graduada en Lingua e Literatura Galegas pola Universidade de Santiago, se non está aquí. Foi bolseira do ILGA, no proxecto Corilga, agora está integrada neste proxecto. Elisa Fernández Rey, que nos acompaña na mesa, actualmente a directora do Instituto da Lingua Galega, está especializada en toación, contacto e cambio lingüístico, sociolingüística da terceira onda e análise do discurso. É profesora na Universidade de Santiago. Ela codirixe o proxecto NOS, que ten o subtítulo O galego na sociedade na economía da inteligencia artificial, que está financiado a través dun convenio entre a Xunta de Galicia e a Universidade de Santiago de Compostela. Tamén é investigadora en ILENIA, un proxecto financiado polo PERTE Nova Economía da Lingua, onde coordina o equipo de voz que se encarga da creación de recursos, ferramentas e modelos de galego. Tamén coordina o nodo galego de Claria, nunca sei como se pronuncia Claria, Claria, Infraestructura Distribuída de Humanidades Digitais e Tecnologías Lingüísticas. Tamén nos acompaña a Dina Vladu, que, aínda que oiredes falar e pensaredes que é galega, realmente é romanesa, licenciada en Filoloxía Inglesa e Filoloxía Hispánica pola Universidade de Bucarest, donde tamén estudou Filoloxía Románica. Comezou a colaborar no Departamento de Lingüística Románica da Universidade de Bucarest e, finalmente, despois dunha trayectoria típica dos universitarios, pois agora é investigadora asociada no proxecto NOS, onde traballa na creación de recursos e ferramentas de voz para a lingua galega. A terceira persoa que estará na mesa, pero debeu ter algún problema porque non está aquí, é Carmen Magariños, tamén membro do Instituto da Lingua, enxeñeira de Telecomunicación pola Universidade de Vigo, doutora en Tecnologías de Información e en Comunicación pola mesma universidade, con unha tese sobre a personalización da voz e falante, bueno, especializada, estou intentando traducir do inglés, en sistemas de procesamento do discurso. Entón, elas van facer esta ponencia compartida e doulles a voz para que nos iluminen sobre como se escollen os nomes para as inteligencias artificiais, que isto creo que sí son nomes propios. Realmente. Moitas grazas, Ana. Moitísimas grazas a Ana, a Luz, a toda a organización desta xornada de onomástica. A nós tamén nos pasa un pouco, como lle pasaba a Xuxo, que non somos especialistas en absoluto en onomástica, pero sí
pois aceptamos encantadas este convite que nos fixo Ana, porque tamén nos fixo reflexionar sobre algunhas cuestións de como se nomean as voces artificiais, a inteligencia artificial, especificamente a cuestión das voces artificiais. Ai, é verdade que temos unha presentación que non me lembraba. Ben. Entón, bueno, imos falar un pouco primeiro, facer unha pequena introdución, porque ás veces cando falamos de voces sintéticas, de inteligencia artificial, bueno, especificamente de sistemas de comunicación a través das novas tecnoloxías, pois, bueno, primeiro sabermos un pouco de que estamos falando e despois imos contar sobre todo como se nomearon esas voces e como se nomearon estas tecnoloxías en galego. Primeiro, con unha serie de voces que xa se foron creando desde finais dos anos 90 e que nos chegaron xa con uns nomes que intentamos analizar as súas motivacións e por que se nomearon desa maneira, e despois imos contar especificamente cal foi o proceso de nomeamento desa primeira voz neuronal de licenza libre en galego que se denominou Celtia, e que nos parecía interesante porque aí podemos ver todo o proceso de que nomes se seleccionaron inicialmente e como finalmente se chegou esta voz, a esta denominación Celtia. E imos falar de outra cuestión que é non só das voces artificiais, sino dos asistentes virtuais. Como os asistentes virtuais incorporan estas voces e requiren novos nomeados. Bueno, e o mellor conclusión é un pouco excesivo, un pequeno resumo ou recapitulación. Nos últimos anos asistimos a unha evolución e a un avance tecnolóxico incrible, isto estámolo experimentámolo todos os días, xa non falemos dos últimos, creo que dous, tres anos coa irrupción das inteligencias artificiais generativas, e isto avanza, non só avanza moito, sino que sobre todo avanza a grande velocidade. E un dos terreos onde se avanzou moito, aínda que había décadas que se traballaba nisto, é na comunicación coas máquinas, na comunicación oral coas máquinas, é dicir, o feito de que as máquinas nos entendan e, ademais, nos falen, non? Este avance nesa comunicación oral foi extraordinario e, aínda que en Galicia se viña traballando desde finais dos anos 90 nalgúns destes aspectos, e tamén nos últimos anos, grazas a creación e o financiamento que chega a través do proxecto NOS e dos fondos Next Generation, que tamén se permite, ou que tamén permitiu a creación e o desenvolvemento de novas tecnoloxías en galego. Entón, estes sistemas intentan reproducir a comunicación humana e, ademais, os usuarios tenden a querer que a comunicación sexa o máis parecida á comunicación humana. Estes sistemas utilizan o que chamamos voces artificiais ou voces sintéticas. Estas voces sintéticas son o resultado dun sistema que consegue converter un texto escrito en voz. Podemos ver un exemplo, non sei se se verá moi ben, é o sintetizador de voz, é a última voz sintética creada en galego, da que xa digo que falaremos despois. Este é un demostrador onde se pode escribir un texto que che transforma a voz. Imos ver se se escoita. Entón, e se vai, por que non? Benvidas e benvidos á novena xornada de onomástica. Non é isto.
onomástica galega que leva por su título os outros nomes. Non sei por que non funciona. Esperad un momento. Que non sei que pasou, pero non funcionou ben. Ai, vou a quitar a isto, a vista orador. Aquí está. Vale. Que non sei por que non... Típico de demo, non? Isto é o efecto demo clásico. Aquí. A ver se agora... Escribimos... E agora non me... Estáme... Disculpade, pero... Non sei que fixe. É que agora non temos... Que fixe? Ah... Belaí. Deberíamos ver... No. Que se lle quito a vista orador. No. Non estamos vendo... Me deixa. O importante é ver ou escoitar? É que non me deixa ensinar, queremos que se escoite, claro. Isto que non me deixa, non sei por qué. Carme Magariños chamando. Sí. Pero é que non se ve. Vale, é que non estades vendo. Neste programa, neste demostrador que podedes entrar a través de nos.gal... Benvidas e benvidos á novena xornada do Onomástica Galega que leva por su título os outros nomes. Imos falar doutros nomes dos nomes da inteligencia artificial. Ben, o que se vía no vídeo era vese como se escribe e despois xérase esta voz, que é a voz de Celtia, que é esta a última voz que se creou. Ou podes escoller distintas voces, ¿no? Esta era unha, e podemos escoitar o mesmo texto lido por outra voz diferente. Benvidas e benvidos á novena xornada de Onomástica Galega que leva por su título os outros nomes. Imos falar doutros nomes, os nomes da inteligencia artificial. Ben, e agora... Vai a lío. Vale. Ben, entón, temos sistemas como este, somos capaces de escribir un texto que despois se pode ler con distintas voces, non? Ahora vai aparecer o audio de todas. Están atacando os elementos. Non sei por qué. Non sei por qué me atacan os elementos desta maneira, que eu non merezo, eh? Benvidas e... Bótame fora. Por que me bota fora? Estará mal copiado isto. Sí, pero é que me bota fora. Eu non sei por que me bota fora. Sí, non. Non é unha broma. Non está copiado inteiro. Non está. Non copiou inteira a presentación. Conexión a internet, se queres. Sí. Que non temos maneira de conectar este aquí, ali. Maneira de conectar este ordenador a presentación. Pode ser. Ten conexión para Ethernet? Sí, ten. Pois, e USB tamén? Dous USBs? Sí. Pois a ver. A ver.
O que podemos facer sin iso, pero que se... non se vai ver nada. HDMI tes? Pois, pues vamos. Este é o... No creo que no me sea. No, ese otro. Este sí que es. Ay, ordenado. ¿Sí? No, pero no. Puedes intentar que no, pero yo creo que toque también. Pues un HDMI este. Sí. Bueno, esperad porque mejor puedo hacerlo aquí, esto, aquí no plan B. ¿Dónde está? Ben, despois deste ataque tecnolóxico, aquí estamos. Ben, como dicíamos, estes sistemas o que fan é, básicamente o que fan é transformar o texto en voz, son capaces, polo tanto, de ler calquera texto. Ao longo da historia foronse desenvolvendo xa desde o século XVIII hai intentos de crear voz artificial. Non imos repasar isto escrito, non imos repasar agora a historia da síntese de voz, pero sí destacar que os sistemas actuais, os sistemas comerciais actuais, utilizan a voz dunha persoa doante. Vale? Entón, a voz non se xera da nada, sino que hai unha voz dunha persoa doante que é a partir da que se crea esa voz. É dicir, e isto seguramente tamén o tedes escoitado, estes sistemas adéstranse a partir de datos. É dicir, temos, vedes aí na parte da esquerda, un conxunto de datos que relaciona textos escritos coa súa correspondente lectura. Estes datos son datos humanos, é dicir, é unha persoa que lee 20.000, 30.000 frases hoxendía para as técnicas neuronais. Entón, é unha persoa que lee esa cantidade de frases, e eses datos son os que serven para facer un adestramento que finalmente produce unha voz artificial. Aquí tedes un exemplo, aquí traio-vos a voz original, e a partir desa voz original, neste caso non eran tanto, eran creo que 14 horas de grabación de voz humana. Agora estamos traballando xa con 20, 25 horas de grabación. Entón, ides escoitar a voz original e como soa a voz sintética, cunha técnica, neste caso, tamén neuronal. Se lle dou aquí. A Xunta de Galicia aprobou a privatización da xestión do Centro de Menores Xesús de Nazaret da Coruña. Esta era a voz natural, a voz real. A Xunta de Galicia aprobou a privatización do Centro de Menores Xesús de Nazaret da Coruña. Ben, como vedes, a semellanza é moi grande. Ás veces incluso é mellor a sintética, a prosodia da sintética que a prosodia. A Xunta de Galicia. Vale. Estas voces, estamos falando até agora simplemente do que é a creación desa voz, pois teñen moitas aplicacións. É dicir, son modelos que despois se incorporan a aplicacións, ferramentas, pois para a mellora da accesibilidade, pensade en lectores automáticos de pantalla, sistemas de audiodescripción que se utilizan, por exemplo, nos museos para as persoas que teñen discapacidade visual, lectura automática de texto, os asistentes virtuais que todos coñecedes como Siri ou Alexa, teñen unha voz artificial.
Como dicía, a síntese de voz en galego comezou xa a finais dos anos 90, naquel momento, coas técnicas que existían, que eran técnicas de concatenación de unidades, síntese paramétrica, e crearonse, foronse creando ao longo de todos estes anos, desde finais dos anos 90 ata hoxe en día, coa excepción, non estamos incluindo aquí a voz de Celtia, foronse creando distintas voces. Vale, o Centro Ramón Piñeiro para a Investigación en Humanidades foi o primeiro que desenvolveu un proxecto de síntese de voz, desenvolveuse un sistema que se chamaba Cotovía, porque todas as tecnologías que se estaban desenvolvendo aí nomeábanse con nomes de paxaros, entón había unha laberca, unha cotovía, era ao mesmo tempo un acrónimo. No marco deste proxecto do Centro Ramón Piñeiro desenvolvéronse dúas voces que finalmente se publicaron. Unha voz feminina que se lle puxo o nome de Isabela e unha voz masculina que se lle puxo o nome de Iago. Existían outras dúas voces que non chegaron a implementarse, digamos, a publicarse, pero que sí existían. Unha puxose o nome de Icía e outra conservou o nome do doante original, inicialmente. Dicía antes, bueno, con todo este lío tecnolóxico, esqueceume sinalar unha cousa importante. Claro, cando estamos falando dun sistema que crea voz artificial a partir de voz natural, detrás da voz natural hai unha persoa co seu nome propio, nome que ten, pois, por razóns de moi diferente tipo, non? Desde razóns históricas, de extracción social, bueno, do tipo que sexa. Entón, temos unha persoa, unha voz natural, e detrás unha persoa co seu nome, e construímos unha voz artificial, non temos unha persoa, pero poñémoslle outro nome, e poñémoslle nomes de persoas. No caso de Paulo, pois non, como nunca se chegou a publicar, pois non tiña unha voz, pero posteriormente pois puxose o nome de Paulo. Locuendo era unha iniciativa privada, era unha iniciativa da Fundación Caixa Galicia, que contratou a Locuendo, naquel momento unha multinacional, que agora xa está comprada por outra multinacional. Esa voz era unha voz feminina que lle puxeron o nome de Carmela. E Microsoft, que ademais estes, podedes acceder a estas voces, están disponibles estas voces en galego, ofrece unha voz masculina e unha voz feminina, que curiosamente a voz feminina volveu a poñer o nome de Isabela, pero non é a mesma Isabela, non é a mesma voz. Son dúas voces diferentes, vale? Puxeron o nome de Isabela, non sabemos moi ben por qué, porque probablemente coñecían a voz de Isabela. Tamén é verdade que Isabela estaba creada cunha técnica máis antiga, e a Isabela de Microsoft é probablemente neuronal. E a voz masculina que nomeou como Roy. Se analizamos estas formas, claro, o primeiro que vemos é que todas son formas distintivas, son nomes inequívocamente galegos, agás Paulo, que compartimos co portugués, e Carmela, que é un nome tamén que ten a mesma forma en castelán. Roubámoslle, espero que co seu permiso, un gráfico a Ana Boullón, onde se ve a evolución dos nomes propios en Galicia, e vese que os nomes máis comuns son aqueles que teñen unha forma compartida co castelán. Os nomes galegos sí que van ascendendo, e os nomes que son inequívocamente españóis, pois o castelán van descendendo. Se vos fixades, todos os nomes que tiñamos, Isabela, Iago, Icía e Roy, teñen unha forma correspondente, unha forma equivalente, efectivamente, equivalente, que coincidiría co castelán. E que, pois que Isabela Isabel, Iago Santiago, Icía Cecilia, Roy Rodrigo, pero non se escolle a forma coincidente co castelán, escóllese sempre a forma que é equivalente, pero que é distintiva. Estes nomes, outra cousa que observamos é que non seguen a distribución xeral polo que dicimos, porque non están nesa categoría maioritaria que é precisamente a que coincide co castelán. Son nomes
por esa mesma razón, cunha frecuencia baixa no conxunto. Se collemos o conxunto dos nomes, teñen unha frecuencia baixa. Se collemos, en cambio, os nomes que se puxeron nas décadas de 2010, 2020, pois entón atopamos a Sabela, estaba pois no posto, actualmente creo que está no 18, pero xa aparecía en postos máis ou menos destacados desde os anos 2000. O mesmo lle ocorre a Iago, un nome relativamente tamén con relativa frecuencia nas últimas décadas, ou este Roy, que tamén aparece. Non aparece Icía con moita menos frecuencia, pero si vemos que hai moitos destes nomes que si aparecen nas últimas décadas. Claro, nos nomeamos estas voces tamén nestas décadas, é dicir, que en algún sentido tamén están reflectindo esa tendencia. Claro, estas son as idades medias para ver que as persoas que te levan ese nome, pois, son persoas relativamente novas. E chegamos á primeira voz neuronal en galego, que é Céltiga. Vou ir bastante rápido, porque imos con un poquinho de atraso, pois nos próximos minutos falaremos especificamente desta primeira voz neuronal libre en galego que se chamou Céltiga, desenvolvida dentro do proxecto NOS. Explicaremos un poquinho como chegou a levar este nome e analizaremos tamén as outras propostas de nome posibles. Pois para o nomeamento de Céltiga empezamos dun corpus textual cuidadosamente deseñado para ser representativo, para ser unha mostra representativa do que é a lingua galega. Seguidamente levouse a cabo unha selección de locutoras cunhas características determinadas e a locutora que se considerou máis adecuada pola súa calidade vocal e tamén pola súa agradabilidade chegou finalmente a ler, a gravar este corpus chegando a unhas 25 horas de grabación. Con estas horas de grabación, en correspondencia co texto, adestrouse un modelo de voz sintética, a vez que se levaba a cabo o proceso de nomeamento desta voz. E o resultado é o que vemos a Céltiga, neste caso integrada nun modelo de cabeza robótica, que podemos tamén escoitar. Chámome Céltiga e son a primeira voz de síntese en galego elaborada a partir de redes neuronais. Fun desenvolta no marco do proxecto NOS que traballa arreo para situar o galego na vanguarda da inteligencia artificial. Para nomear a Céltiga levamos a cabo unha enquisa anónima con dúas fases. As persoas que responderon foron persoas con coñecementos de lingüística galega e tamén das tecnoloxías da fala, tamén estiveron incluídas as persoas que traballamos no proxecto NOS, así como tamén a locutora que gravou o corpus. Houve en total 70 propostas diferentes de nomes, a maioría delas temos que dicir propostas únicas, un 60%, As propostas que recibiron entre 2 ou 6 nomes e 6 votos, que foi o máximo, están representadas nese gráfico que podedes ver. A continuación, analizaremos brevemente as propostas recibidas para intentar establecer un poquinho as motivacións detrás destas. No, observamos que o conxunto de nomes respecta os patróns silábicos, acentuais e fonéticos da lingua galega e dos antropónimos femininos en xeral. No, predominan os antropónimos trisilábicos de acentuación grave e as vogais tónicas son preferentemente as anteriores, así como tamén o A. Canto á popularidade destes nomes nas últimas décadas, podemos afirmar, como xa se dixo antes, que estas non coinciden plenamente cos nomes máis frecuentes. Polo tanto, podemos chegar á conclusión de que este non debe ser un factor significativo na elección e nas propostas. No, só o 16% dos nomes propostos estaban nese ranking dos 30 nomes máis frecuentes nas últimas 4 décadas.
Canto a orixe dos nomes, que tamén pode ser un factor importante na hora da selección, se deixamos de lado a categoría con máis membros, a categoría de orixe xudeo-cristiá, observamos que algunhas das seguintes categorías máis frecuentes teñen un forte componente identitario, como, por exemplo, a toponímica, no caso dos nomes recollidos aquí, a mitolóxica, e tamén incluso os hipocorísticos. Outras posibles motivacións, pois, por exemplo, as afectivas e familiares. Non recollimos as motivacións das persoas que responderon, pero sí tivemos conversas informais con algúns deles. Por exemplo, así pudemos saber que o nome proposto pola nosa voz, Flora, era o nome da súa avoa. Outras motivacións, por exemplo, as sociais e identitarias. Por exemplo, a percepción dos nomes como galegos, aínda que non necesariamente a súa orixe era puramente galega desde o punto de vista lingüístico. Ben, nunha segunda fase, escollimos un número de 7 propostas representativas, tanto pola súa orixe como pola súa fonética. Fixemos unha segunda enquisa de resposta pechada. O resultado é bastante claro, o nome gañador foi Celtia. Este nome, de orixe mitolóxica, moi representativo, xa reivindicado desde o Rexurdimento como trazo identitario do povo galego, ten unha frecuencia reducida, pero unha tendencia xa marcadamente ascendente dende os anos 80, especialmente na última década. A media de idade de case 14 anos, o que mostra tamén que esta tendencia é bastante recente. A distribución xeográfica é principalmente en Galicia, mas tamén está presente en zonas onde hai unha comunidade galega importante, como Madrid e Barcelona. E tamén é interesante notar que hai unha variante gráfica con máis frecuencia aínda e que tamén a precede no tempo, que é Celtia con Z. Outra consecuencia que non tiñamos previsto unha vez que lanzamos o modelo foi o que tamén se falou un poquinho antes na intervención anterior, que os nomes de todas estas novas invencións tecnolóxicas tenden a xogar coas iniciais e coas siglas. Polo tanto, o noso Celtia, que non tiña esta intención, ven sendo interpretado polo público como CELT-IA, incluindo estas iniciais da tecnoloxía da inteligencia artificial. Pasamos agora a palabra á nosa compañera Carmen, que nos vai falar dos nomes das... Pois como xa explicou antes Elisa, aínda que eu non o puiden escoitar, unha vez xerada unha voz artificial, esta pode integrarse en distintas aplicacións que van desde sistemas de navegación, aplicacións de accesibilidade, ata a industria dos videoxogos, do entretemento ou educación. Pero unha das aplicacións máis comuns é a integración destas voces nos asistentes virtuais que no que falaremos nesta parte da presentación. Cando falamos de asistentes virtuais, un factor que nos pode chamar a atención é que a maioría destes asistentes adoitan ter nomes e voces femininas, como é o caso de Alexa, o asistente virtual de Amazon, Siri, o asistente de Apple, ou Cortana, o asistente de Microsoft. O caso de Google é particular, xa que sí que integra unha voz femenina, pero o nome non segue este mesmo criterio. Disto falaremos máis adiante na presentación. Pero por que isto é así? Por que se lle outorgan características femininas aos asistentes virtuais? Pois, por un lado, hai diversos estudos que mostran que os usuarios percibimos as voces femininas como máis cálidas, amigables e útiles debido a connotacións culturais, non? Que asocian as mulleres con roles de cuidado e asistencia. E isto fai que os usuarios se sintan máis cómodos interaccionando con voces femininas
o que leva a un maior uso destes sistemas e, en consecuencia, a un aumento nas vendas. Por iso, o interese das grandes tecnolóxicas por integrar voces femininas, non? Outro dos factores que influen nesta circunstancia é a predominancia de homes na industria tecnolóxica, que a miúdo teñen prexuízos de xénero e culturais que a súa vez influen no deseño e características dos asistentes virtuais. E todo isto ten implicacións éticas, xa que conceder características femininas aos asistentes virtuais pode fomentar os estereotipos de xénero e promover o trato das mulleres, o trato das mulleres como obxetos, non? A cosificación das mulleres. E un exemplo desto é o uso de nomes despectivos para chamar os asistentes, o uso de linguaxe inapropiada. Bueno, como solución a este problema están as respostas programadas que se integran aos asistentes. Respostas do estilo, non sei a onde queres chegar con esas palabras, ou deste estilo, non? A idea é que os asistentes non entren no xogo cando se usan, pois eso, palabras ou linguaxe inapropiada, non? Bueno, de feito, hai unha historia con Siri que, bueno, en inglés, non? Pero que a chamaban puta, non? Bitch. E o asistente respondía algo como si pudese, bueno, era en castelán, si pudiese me sonrojaría, non? Entón, bueno, houve aí unha denuncia dun organismo e, bueno, tiveron que cambiar, non, esa resposta. Bueno, volvendo ao tema deste evento, cales son os criterios, non, que se siguen á hora de escoller un nome para un asistente virtual? Pois as grandes tecnolóxicas buscan que sexa un nome único, cunha pronuncia fácil e clara, que sexa tamén agradable ao oído, fácil de lembrar, pero que non sexa tan común como para que os dispositivos se activen por accidente, non? Isto é importante. E relacionado con isto, tamén é importante que o nome escollido sexa procesado correctamente polos sistemas de síntese e recoñecemento da fala. E, por último, un criterio que tamén pode ser importante en función do caso é a disponibilidade dun dominio web para ese nome. Por último, falarei da historia que hai detrás dos nomes dos asistentes virtuais máis coñecidos. No caso de Siri, o asistente virtual de Apple, o nome foi escollido polo cofundador, Doug Kitlaus. Bueno, escolleu este nome porque é curto, fácil de lembrar e de pronunciar, bueno, tamén porque traballou cunha muller de orixe noruega que levaba este nome e sempre lle gustou este nome. Neste caso, trátase dun nome de orixe nórdica que pode interpretarse como Vitoria Fermosa ou muller fermosa que leva a Vitoria. E, bueno, seguimos con Alexa, que é o asistente virtual de Amazon. Algunhas teorías ou hipóteses din que este nome está inspirado na Biblioteca de Alexandría, xa que a idea era que este asistente fose unha fonte de coñecemento e sabedoría, igual que a biblioteca, pero parece ser que non foi así, senón que os desenvolvedores escolleron este nome porque leva un son distintivo na letra X, que fai que sexa facilmente recoñecido, polo dispositivo. En canto a Cortana, o asistente de Microsoft, originalmente este nome era un nome en clave que se usou durante o desenvolvemento do sistema, baseado nunha personaxe dunha serie de videoxogos, bueno, da serie de videoxogos Halo de Microsoft, e finalmente mantivos este nome debido á boa acollida dos fans, aínda que inicialmente pues, era un nome provisional. Por último, o caso de Google, como comentaba antes, é un caso particular, xa que se lle puxo un nome máis xenérico, non humano. A motivación disto é que pretendían salientar que se trata dunha extensión dos seus servizos e non dunha personalización ou non dun produto separado. E, bueno, isto sería todo pola miña parte. Cedo agora a palabra a Elisa, no, que remata con as conclusións. Vale. Entón, así un pouco a modo de casi de recapitulación, vemos que as voces sintéticas galegas en parte seguen tendencias que existen no nomeamento de persoas tamén,
seguen as mesmas tendencias tanto na súa forma como, incluso digamos, a tendencia na moda de, algúns, nomes. Pero está claro que a motivación principal é identitaria, por riba doutros, factores como pode ser a propia popularidade. Búscase un nome inequívocamente galego. Se o comparamos co caso do catalán, semellante, temos aí as voces de Fescat, a voz, o nome de Pau está entre no posto 12 dos máis postos en 2023, creo que estes son datos de 2023, e a voz Ona en sexto posto, é dicir, que son nomes tamén distintivamente catalás e tamén relativamente, relativamente comuns. O caso do vasco é bastante diferente, primeiro porque adoitan non nomear as voces, poñenlle home 1, home 2 ou un código incluso, pero, por exemplo, Vicontec, que si puxo nomes ás súas voces, a voz en euskera leva o nome Nerea, que tamén é un nome que está entre os, pois, non me lembro agora do posto, pero está entre os 50 nomes máis comuns, non está entre os máis comuns, pero está entre os 50 nomes máis comuns, pero puxeronlle Miquel a voz, a súa voz en castelán. Isto é unha cousa que probablemente aquí en Galicia é bastante impensable. As poucas voces en castelán que hai que se fixeron en Galicia, hai unha feita precisamente en Cotovía, leva o nome de David. Non leva un nome inequívocamente galego. Parece que isto é, algo forte na, no criterio de para poñerlles nomes. E como vemos tamén as estrategias que se utilizan para nomear voces e para nomear asistentes son moi diferentes. No caso das voces, podemos ver as últimas voces de Amazon, que se chaman Matthew e Lucy, Amy. Utilizanse nomes de persoas para as voces, pero en cambio os asistentes levan nomes de marcas. Vale, e buscan ser nomes singulares, memorables. Actualmente non temos ningún asistente virtual en galego, polo tanto, non sabemos, que, nome se lle vai dar se algún día conseguimos ter un asistente virtual tipo Siri ou tipo Alexa. Temos únicamente as voces que nomeamos deste, xeito. Está claro que na liña do que falou Carmen, hai moitas, retos, bueno, a inteligencia artificial ten moitos retos que trascenden bastante a onomástica, pero desde logo hai a superación de algúns nesgos de xénero importantes e a introdución de voces neutras, que é unha liña na que se está traballando e que vai ser un reto tamén para a onomástica. Que nomes galegos imos utilizar para designar esas voces neutras. Disculpade os inconvenientes. Moitas gracias.